Moi boa xente. Bueno, como xa sabedes, dende o pasado 7 de outubro estamos a vivir unha nova escalada no conflito que se leva desenvolvendo en Palestina dende fai máis de 75 anos. Unha guerra de ocupación militar e apartheid na que o exército do Estado israelí responde de forma desproporcionada ás accións de resistencia das milicias do pobo palestino. Desta vez, a ofensiva comezou da Franxa de Gaza, unha das dúas zonas nas que quedou dividido o territorio palestino tras as numerosas invasións e usurpacións territoriais por parte de Israel. Gaza converteuse nunha cadea ao aire libre na que conviven 2,4 millóns de palestinos e palestinas sen acceso a unhas condicións de vida dignas, únicamente por responsabilidade do Estado israelí, que impuxo un bloqueo por terra, mar e aire desde no ano 2007, xerando así unha situación de emerxencia humanitaria. Ante a declaración de estado de guerra por parte das autoridades israelís por primeira vez dende 1973, dende Montañés en Común lembramos o dereito á resistencia mediante os medios a seu alcance que teñen os povos baixo ocupación, como é o caso de Palestina dende fai 75 anos. O exército israelí xa puxo novos ataques sobre a Franxa de Gaza, que son un novo episodio de violación do dereito internacional e das resolucións da ONU. A única solución ante todo isto é que a comunidade internacional garanta o cumprimento por parte de Israel das distintas resolucións sobre os territorios ocupados que levan incumprindo sistemáticamente moitos anos, garantan tamén o dereito do pobo palestino a convertirse nun Estado soberano e independente e poñan por fin en marcha un proceso de paz que termine con este conflito armado. Por iso, fronte ás declaracións que xustifican un novo ataque a gran escala, Montañés en Común reafirma a súa solidariedade cos palestinos e as palestinas que cada día resisten a ocupación, o apartheid e o exilio.